Ben, continuamos daquela, tamén presentaré brevemente a Francisco Boluda, que creo que é residente en Ourense, que sí que pode vir en ferrocarril, pero bueno, que Atenas de Galicia ficases en ferrocarril, pois sería, obviamente, xa un escándalo ainda maior, non o digo por ser de Ourense. Francisco Boluda é ilustrador, escritor e divulgador no ámbito da historia de Galicia, tamén un home moi comprometido con todo o que se refire aos camiños de ferro, é presidente da Asociación Carrileiros de Ourense, ben como do Parque Ferroviario que xestiona esa asociación, autor, director de 33 números da revista Cadernos de Historia e Arqueoloxía Ferroviaria. E vai nos falar do ferrocarril, a sociedade, asociacionismo e actividades culturais. Cando queiras. Bueno, bo día a todos. Tamén decir que aquí mesmo nesta silla poden estar moitos dos que estades aí en cuanto a vosa relación co mundo do asociacionismo, que a veces é complicado, non? Falar das asociacións de amigos do ferrocarril porque eu creo que son das asociacións máis complicadas, porque o ferrocarril é un tema que abarca tantas cousas que unificar a xente é complexo. Pero vamos un pouco a falar, a falar do ferrocarril, que dicir, ou as asociacións do ferrocarril como vínculo de conexión entre o que é o ferrocarril e a sociedade, non? Eu sempre digo, a nivel de historia, sempre hai unha fractura entre o mundo académico, por exemplo, o mundo da investigación, e a xente. Hai un desfase aí que unha linguaxe que utiliza un estudio universitario non entende a xente. Entón, a xente termina por que non gustar disso, non ter un interés. Entón, creo que o importante das asociacións de amigos do ferrocarril foi precisamente achegar o mundo do ferrocarril en todas as súas vertentes a xente, facelo atractivo e lúdico. Que ocorre? Para facer este tipo de cousas, eu creo que hai dous tipos de asociacións. Unha asociacións un pouco que as actividades que teñen son internas para os propios socios, pois a ir a sacar fotografías, pois facer unha serie de actividades para eles, que me parecen as menos interesantes. A mí as que me interesan de verdade, que me parecen con certo valor, son as que fomentan o ferrocarril, dan a coñecer a historia do ferrocarril. Quer dizer, que ten unha serie de actividades encaminadas máis que ao disfrute interno, ao disfrute da xente. Quer dizer, iso a veces é complexo, porque non é moitas veces doado e moitas veces crea problemas. Quer dizer, o lema principal para unha sesión do ferrocarril creo que é o de ferrocarril que tamén é cultura. Quer dizer, que é unha forma de entrar a xente todo ese conglomerado que temos no mundo ferroviario, ese de material móvil, ese de arquitectura, inxeniería, todo eso enfocarlo, meterlo nunha batidora e sacar de aí pois o que é cultura, o que como se chega a xente. Entón, hai que mirar a finalidade e os objetivos que ten, pero tamén os medios cos que conta. Moitas veces se vai ser demasiado ambicioso a hora de facer proxectos que depois non chegan a ningún lado, non? Entón, quer dicir, moitas veces, quer dicir, unha das principales, para min, funcións das asociacións é preservar tamén a memoria do ferrocarril. Quer dizer, hai un importante contingente de xente que se dedica prácticamente todo o tempo que está a recuperar documentos, material, información, fotografías. Aquí mesmo en Galicia fai uns cuantos anos parecía que non había prácticamente información, que non había nin imágenes, que non había fotografías. Así había, pasa que ir pouco a pouco conseguindo esa información, conseguindo esas facilidades, e iso plasmalo tamén en algo que xa tangible a xente. Non é válido ter unha serie de documentos, ter unha serie de fotografías guardados.
Senón que só hai que intentar exponerlos. Quer dizer, unha das funcións principais é eso, todo ese material, chegar a xente con ele. Entón, para mí, unha asociación, pois, o que digo, ter toda unha programación de actividades encaminhadas ao que falamos, a dar a coñecer o ferrocarril. A nivel de exposicións, a nivel de maquetismo, por exemplo. É moi importante, por exemplo, as asociacións, estamos marchando un pouco, o de, por exemplo, a nivel de facer maquetas que están ambientadas en distintas épocas. Podemos facer un percorrido da historia do ferrocarril a través do maquetismo. Quer dizer, son unha serie todos de elementos que nos van a facer que a xente eso lle sea atractivo. Entón, que pasa? Que lle gusta, vai collendo interés. Divulgar a historia, que digo eu, a técnica do ferrocarril é importante. Pero tamén, que decir, hai que incentivar ese interés. Tamén a nivel de... Perdonade que estou... Quer dizer, refiro que as asociacións, que o comentaba, que é importante a promoción do que é a historia do ferrocarril e a técnica. Como podemos facer eso? Que se vamos con actividades, que sean unhas actividades que sean permanentes. Quer dizer, que temos durante toda unha serie de actividades que nos axuden a conseguir iso. Por exemplo, que é importante que... Perdade que estou... É importante conseguir unhos medios para chegar ao fin do que pretendemos. E, normalmente, hai que ter un local social ou conseguir un local social para ter ali, organizar ali, centralizar ali todo a actividade do que se atrae, perdón, non estou acostumbrado a hablar deste tema en público. Entón, vamos a ver o que me refería, falando dos vínculos a función dunha asociación de ferrocarril, aparte de divertirse aos societarios, facer de ponte entre a técnica ferroviaria e a xente. Quer dizer, como facemos eso? A nivel, a ter en conta unha serie de actividades que, a hora de poder, o que falábamos antes, de poder plasmar toda esa cultura ferroviaria para que chegue a xente, eu digo, como facemos? O que falábamos antes, con unha serie de exposicións, con unha serie tanto puntuales como cíclicas, e logo tamén é importante, por exemplo, a colaboración con outras asociaciones ou tamén con museos. Recordarse que as asociacións, como ponte, que a través de asociacións, pero o que me quería referir é que tamén é ter responsabilidade. En moitos casos que cando se vai a emprender un proxecto, saber un pouco, cualificar un pouco o potencial que ten esa asociación. Moitas veces levan ao fracaso calquer proxecto que queremos facer porque somos demasiado ambiciosos. Entón, é dicir, ser conscientes de un pouco de hasta onde podemos chegar. Pode ser moi interesante aparte de realizar unha serie de actividades, ter tamén publicacións dentro da línea que se poda, quer dizer, intentar plasmar
toda a documentación, todos os coñecementos que se teñen a través de unha revista tanto impresa como digital, que te acceso a xente. Pode ser moi o sinto moito, non. Bueno, pois moitas gracias. Sinto moito. Foi o que ficou claro cal é o objetivo da vosa asociación, as vías de difusión. Non pretendía falar da miña, que se da miña asociación, non, as asociacións en xeral, do traballo que se leva moitas veces, que non se ve moitas veces compensado, non? Porque a veces organizar calquer actividade non depende só das asociacións, sino de outros elementos externos. É que dicir que a veces é moi meritorio por parte deste tipo de asociacións, que non se serán outro tipo de asociacións de outros elementos. Porque, a nivel da asociación de amigos do ferrocarril, ten en conta que é non só o que falamos antes, de ter un local social onde non só poder hacer actividades, senón ter ali un punto de referencia nesa cidade, nese pobo, onde non hai un museo, sean como unhas pequenas sucursales da historia do ferrocarril. E iso, que é moi loable, no sentido de que moitas veces a xente deixase a piel, facendo todo tipo de actividades. Suele ser moi gratificante, no sentido que a resposta despois que ten a xente é moi boa. Que se consiguen normalmente os fines, porque a xente ten unha visión do ferrocarril moi lonxana, aunque é un transporte que está aí, todo o mundo fala do tren, todo o mundo lle gusta o tren, ao final, que é algo que está moi por fora, bueno, sei un tren, pero que fan as asociacións, precisamente, facer eso familiar. A xente entende, cando, por exemplo, chama moita atención como funciona un desvío. Casi nadie sei, hasta que o ves, que te explican, entón comprendes. Cando comprendes unha cousa, cando te empeza a gustar. E o que pasa que a historia do ferrocarril, por exemplo, as asociacións, vilas pequenas, con exposicións, con actividades, achegan a historia do ferrocarril, moitas veces historias de ferrocarril xa desaparecidos, pero que consiguen interesar a xente e consiguen, que o que decía antes, que a memoria dese ferrocarril non se perde. Entón, é importante, por iso, para min, as asociacións en ese sentido, de que por moi sinceras que sean, cumplen esa función, non? A nivel de histórico e tecnolóxico, de recuperar, por exemplo, pezas de material que moitas veces están moi estropeadas, pois, con bastante esforzo, as restauran, as exponen, explican, tal, quer dicir, son traballos que, ao mesmo tempo, son costosos, pero teñen un rendemento social e un rendemento a nivel personal de satisfacción. E tamén, é importante, por exemplo, en moitos sitios non se enterarían de aniversarios relacionados co mundo do ferrocarril non chegase por asociacións. A prensa normalmente, cando menciona o aniversario de tal, o cincuentenario ou tal, é precisamente porque hai algunha asociación que fai esa actividade. E nesa actividade dá a conocer iso. E a nivel tamén de os pequenos, é dicir, unha forma de atraer rapaces pequenos que lles sea unha cousa atractiva, que teñan un certo interés, precisamente facendo ese tipo de actividades de maquetismo pequenos, un neno pequeno, ver un tren circulando, se cando está o tren circulando está revivindo unha época determinada ou unha zona determinada, iso crea unha curiosidade e un atractivo máis de ver un pouco outra época plasmada en pequeno. E depois xa máis a viaxes organizados en ferrocarril. Moitas veces os trenes históricos, en moitos casos case só se moven porque hai unha asociación que organiza un evento
relacionado con ese ferrocarril. Tamén hai que ter moito cuidado, por exemplo, en cuanto ao que decía antes da ambición. Porque ou vamos a ter un material, vamos a conseguir un material rodante, un coche, un vagón, un tal. Sí, bueno, pero eso hai que ter moito cuidado, porque eso ten que estar en sitios onde ten que estar, que son os museos. Unha cousa é un museo e outra cousa é unha asociación. Que a asociación pode colaborar con museo, que estaría moi ben, pero tamén hai que ter en conta que o museo non teña traballadores gratis a conta dunha asociación. Entón, hai que ter aí un equilibrio. Neste tipo de cosas tendemos moito a... Vamos a facer un museo aquí. Non, pode ser un aula do tren, unha colección. Museo solo eu. E logo tamén que hai que mirar hasta que punto moitas desas pezas que teñen asociacións, que pasa con elas? Que se hai un inventario, como se explotan, como se protexen, incluso como se conseguiron moitas desas pezas, que aí está moitas veces o problema. Entón, o interesante para mí, aparte de ser a peza, é a historia desa peza, porque vai che dar toda esa información. E logo, se conseguimos ter pequenas aulas do tren ou pequenas coleccións, pero que estén ao público, que podan ser accesibles a xente, a colexios, a información tamén, se xa que hai un local social, ese local social, sacarlle un rendemento popular, un rendemento social, en cuanto que poda acceder a xente a ese local a consultar tanto documentación como pezas. E logo, o problema que temos moitas veces das administracións, non? Que a hora de programar unha actividade, as actividades teñen un custo, que moitas veces o custo humano xa o poñemos nós, o pon os socios que conforman esa asociación. Pero logo hai outra serie de gastos que se non se cubren é imposible de facer. Entón, aí tamén é o problema, non? Que de conseguir, a hora de facer unha serie de actividades, conseguir unha financiación para elas. E logo, que interesante é ter esas actividades que sean dunha forma cíclica. O sea, acostumbrar a xente que saiba que en unha época determinada, ou en ese local determinado, aí vai haber unha serie de actividades. Entón, todo eso que vai encaminando, eso para a xente vai conocendo o ferrocarril, que é infinito, que é o problema que ten a afición ao ferrocarril. A uns que gusta a arqueoloxía industrial, ferroviaria neste caso, outros lle gusta a arquitectura, outros lle gusta o material móvil, pero o interesante de todo isto é de que cada un traballe no seu, aunar todo o esforzo, entón isto é unha cousa moito variada. Sobre todo en asociacións, unha cousa é ter unha asociación unha cidade grande, unha gran capital, entón hai que decir, hai un momento de xente moito máis grande, que estar nunha vila pequena, que remontar unha asociación é moito máis complexo. Porque, quer dizer, igual que a hora o problema que lle vexo ao asociacionismo ahora é o relevo xeracional. Quer dizer, non ves, ao menos que haxa xente nova que colla ese relevo de actividades, porque ahora están acostumbrados de outra maneira. Vou dicir o mismo, levar unha asociación ou realizar actividades dunha asociación é algo que ten un custo, aparte de moito traballo, tamén mental, por así decirlo, porque hai que atender a moitas cousas. Normalmente nas asociacións estamos no de sempre, non sei se pasan outra, que son 40, pero a hora da verdad, os que teñen a responsabilidade, os que se encargan de todo, son 4. E non, eso é o mesmo que pasará en todas as asociacións. E outra cousa que hai pendiente tamén no asociacionismo é a integración da muller. Hai moi poucas mulleres que estén metidas nas asociacións de ferrocarril, non sei por qué, porque tú hablas con xente e pois que sí, que lle gusta. Había un detalle con unha señora que vira ali a asociación e que encantaban os trenes de sempre, de nena, que tal, pero que non se metía nunha asociación, non facía nada por o marido. Pero porque iso que ten que ver, non, porque eran cousas que non, como que non eran de mulleres. Si laboralmente a muller conseguiu digamos, integrarse no mundo ferroviario,
O asociacionismo hai as socias consortes que van a axudar, que traballan e tal, pero que non están dunha forma presencial activa, organizando cousas. Non sei por que motivo, porque ves por aí que incluso cando organizas calquer cousa hai casi máis público femenino que masculino, quer dizer, que mulleres que se interesan. Nós temos ali unha muller que é maquinista, leva ali varios anos. E gustame moito, por chama a atención, que non tiña por que chamar a atención, pero o mundo do ferrocarril sempre foi, a nivel de asociacións, moi masculino, non? Quer dizer, parece que como que hai unha reticencia. Me parece unha tontería, porque non ten nada que ver eso, non? Quer dizer, calquer función nunha asociación de membros do ferrocarril é a mesma función que en calquer outra asociación. E logo tamén o futuro, que falábamos antes, xa non é esa xeración de relevo, sino é que o ferrocarril tamén está cambiando. Entón, parece que tamén hai, con o ferrocarril actual, que é todo máis monótono, todo máis tecnificado, hai menos interés, menos emoción. Quer dizer, o ferrocarril antigo era todo emoción, era moita variedade, unhas cousas, outras, nunca te cansabas. Quer dizer, era algo completamente, quer dizer, con unha amplitud de estilos, de cousas que ahora esa monotonía está tamén un pouco acabando, cas asociacións, porque, eu digo, que o regustillo este do ferrocarril de antes, que é algo tamén moi importante que creo que as asociacións deben de ter en conta, que é o preservar non a historia, sino o ser do ferrocarril de sempre, quer dizer, a nivel da forma de que se levaba antes o ferrocarril, quer dizer, señales a nivel de factor humano, as profesións que se van perdendo todas, pero que se recuperen casi dunha forma como teatral, non? Se tes unha serie de actividades que a xente reviva outra vez esa época, un pouco que pode ser a dorada do ferrocarril, todas as épocas do ferrocarril son douradas, dependendo da sociedade que nese momento sirve. Pero, quer dicir, moitas profesións que xa non existen no ferrocarril, porque xa a tecnoloxía as anulou, pois volver outra vez, quer dicir, un pouco a revivilas. E a nivel, quer dicir, aí entra tamén, pois, a unión, por decir, a colaboración entre non só amigos do ferrocarril, senón por grupos de teatro, pois xente que fai outro tipo de actividade que se pode integrar en eso. Entón, ter entre un grupo grande de xente que non están todos metidos na mesma área, facer algo interesante e variado, non centrar todo tamén no ferrocarril, como xa ao principio. O lema principal que temos que ter que o ferrocarril tamén é cultura. Se vemos hoxe, de sempre, non hai unha obra artística ou que decir, dun autor, dunha autora ou dun artista que non haxa tocado o tema ferroviario, non haxa pintado un tren, non haxa grabado unha película onde haxa unha escena onde se vexa un ferrocarril, quer dicir, xa sin ser o tren como protagonista. Entón, quer dicir, que o ferrocarril vendelo tamén como cultura, porque tamén, quer dicir, achégase a xente. A cultura en todos os ámbitos, desde a literatura, pero feita a nivel de asociacións. Tú podes incentivar a facer unha serie de contos, a facer unha serie de dibuxos, entón son cousas que, sin darse de conta, a xente vai participando, pero se vai un pouco impregnando do que é o mundo do ferrocarril. Por outra parte, moi atractivo por a variedade que ten, que é o que comentaba antes da problemática das asociacións, de chegar a xente a hora de facer actividades que é tan enorme que faz, algo relacionado co mundo da enxeñería ou do mundo da arquitectura. E xa do material. Están avisando que, bueno, que decimos que o futuro non sabemos como é. Posiblemente sexa traballaremos sobre realidades aumentadas, 3D, este tipo de cousas. E, sobre todo, que o peor para min é o illamento da xente. Non só por a pandemia, senón porque se ven cada vez somos máis egoístas a hora de
compartir unha afición ou compartir un traballo. Todo facemos nós para nós. Entón, tamén é loable cando todo este grupo de xente, non só do Ferrocarril, de asociacións que se dedican a facer actividades para o resto da xente por satisfacción, de compartir e a satisfacción de ver que algo que che gusta, ao final chega a xente que estás facendo algo útil na sociedade, porque neste caso, aparte de dar a conocer un medio de transporte, estás incentivando, por exemplo, a usalo, podes tamén incentivar a unha profesión. Cuántos maquinistas, cuántos factores, cuánto personal de ferrocarril se aficionou precisamente estando nunha asociación que non eran ferroviarios. Como tamén, eu creo que os aficionados ao ferrocarril son un pouco ferroviarios virtuais. Cando non poden acceder a unha realidade a través da asociación, poden vivir esa experiencia ou esa ilusión que teñen de ter unha profesión que non poden chegar a ela, pero que aí sí que poden desenrolar esa profesión, desde trenes de 5 pulgadas entre maquinistas ou personal de ferrocarril, como se nunha maqueta, como na propia asociación facendo de guías e ensinando todo tipo de trebellos que teñan ali. Nada máis, perdonade, porque aquí isto vai ou menos preparado e ao final se me trabucou todo. Creo que a mensaxe que as asociacións amigos do ferrocarril son un vínculo moi importante a hora de promocionar o ferrocarril, de dar a coñecer a historia do ferrocarril, e todo que a xente valore tanto o ferrocarril como os profesionais, porque a xente hasta ahora só conocía do ferrocarril o xefe de estación, porque era o que había, e os maquinistas. Non existía máis personal no ferrocarril. E gracias ás actividades que van facendo a asociación de visitas que van a enclaves ferroviarios, en todo recuperar esa historia do ferrocarril que xa desapareceu, que de outra forma non chegaría a xente, estaría en un arquivo metido, pero que a xente non tendría acceso a eso. Que falaba, esa ponte entre o mundo técnico do ferrocarril, do mundo profesional e a xente do común. Entón, esa ponte, ese nexo, aí están as asociacións de amigos do ferrocarril. E nada máis, moitas gracias. Bueno, moitas grazas, señor Boluda. Sabemos como da vía estreita a Mariñana a 30 km/h, ao final acabaches como ave. Así que está moi ben, e tamén nesa velocidades múltiplas vemos cunha parte da historia do ferrocarril. Ben, a seguir temos o relatorio de Nieves Amado, a quen chamamos tamén o estrado.